a Xunta de Galicia fai un esforzo importante, igual que están facendo os concellos. Estamos falando de que no horizonte temporal do acordo que acabamos de asinar ata o ano 2028, é dicir, este ano máis 2 máis, os recursos adicionais, o que xa está aportando a Xunta de Galicia van ser 150 millóns, sumados os que xa se van a aportar este ano, os do ano que ven e os do ano 2028, onde chegaremos a cifra máis grande da que pactamos, digo, un acordo a 3 anos. Supón pasar dos 12 euros por hora actuais de aportación ata os 18 euros por hora no 2028. Ten aínda máis entidade este esforzo se tomamos como referencia o acordo non tan lonsano, o acordo do ano 2021. Naquel momento, o orzamento no ano 2021, a aportación estaba en 9,7 euros por hora. Imos chegar no ano 2028, en 7 anos, prácticamente o doble, a 18 euros. Por lo tanto, estamos duplicando en un prazo breve de tempo, 7 exercicios orzamentarios, a aportación da Xunta de Galicia en este sentido. Ojalá que poida ser máis. Ojalá que as dúas partes, respecto á lei de dependencia, cumpramos as nosas aportacións. Simplemente con que as dúas partes, a Xunta de Galicia está facendo, outra parte que o Goberno Central o faga, se podería cubrir probablemente todo o coste do SAF, do Servicio de Asistencia no Fogar, para que os concellos non tiveran que aportar nada, como reclamaba o presidente da FEGAM. Aproveito outra vez para volver a poñer de manifesto, reclamar o sinsentido que, na miña opinión, é que un plan que estaba servindo para valorar dun xeito moito máis áxil e incluir unha media de casi 1000 persoas, estábamos incluindo o mes en valoracións para poder empezar a cobrar dependencia, reclamacións de dependencia e discapacidade, teña sido obxecto dun recurso que vai complicar moitísimo que poidamos seguir facendo, polo menos seguir facendo coa celeridade ou eficacia que estamos facendo ata agora. Había 90 millóns de euros a maiores no orzamento 2026 para poder facer frente a estas novas incorporacións que agora se ven seriamente dificultadas e eu cada vez que lle dou voltas o entendo menos, sinceramente, pero isto que hai e veremos como podemos solventar esta evidente dificultad.